Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A legalización do viño tinto de Barrantes está un chisco máis preto. A Consellería do Medio Rural completou o trámite da solicitude formal de inscrición da folla redonda como variedade vitivinícola comercial. É unha variedade que é coñecida, non, en todo Galicia, pois ese Barrantes tan característico pois desta zona, non? Creo que é de xustiza pois que esa variedade se recoñeza porque así o é aquí e así o sinte pois Ribadumia, e traballaremos pois, para que canto antes posible pois, chegue ese recoñecemento. Ese recoñecemento podería chegar como mínimo en 2027. A Xunta xa entregou o material vexetal requirido para que dende o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación se inicien os ensaios oficiais concluíntes pro seu correspondente rexistro. A Consellería comezou aquí, a través do Vega, a facer estudios da avaliación da variedade. Ten que ser un mínimo de 3 anos, xa se comenzou na vendima 2024 facendo a primeira elaboración e xunto cos estudos que se ampliarán tamén no IMIDA pertenecente ao Ministerio de Agricultura, pois unha vez tido o informe final da característica de variedade e conforme un viño cabal coa calidade enolóxica dos viños que se amparan, pois rematado este proceso, pois poderá ser inscrita neste rexistro comercial de variedades e posteriormente tamén no potencial vitícola dos viños galegos. Aquí na Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia completouse a avaliación sanitaria do material vexetal desta caste, o que permitiu completar o procedemento de solicitude formal. Tamén se instalou unha plantación experimental de folla redonda para facilitar o traballo dos investigadores. Todos sabemos da súa calidade, de súas características e é un proceso que realmente é unha variedade histórica que xa é moi coñecida. Que pasa? Que hai os procedimentos legais de estudio, de clasificación, de identificación, de caracterización e, por lo tanto, pois é un período que hai que realizar. Pero, bueno, poderá haber algún atranco, pode ocorrer en algún imprevisto en calquer estudio, pero non por cuestións de impedimento legal, nin técnico, nin polas características do que é esta especie de vitis vinifera.
en cruce con vitis americanas, que por eso é un híbrido. De feito, dende a estación destacan que a Unión Europea está a potenciar as variedades híbridas, como é o caso da folla redonda. Hoxe, incluso, dentro do que é a política da Unión Europea, se están a potenciar en variedades destas características híbridas, porque son requerentes en menos tratamentos fitosanitarios, é dicir, por temas de medio ambiente, o cal, pois, esta é unha variedade que cumpre todos os requisitos dende hai moitos anos. É dicir, é unha variedade que xa temos aquí e que incluso hoxe as empresas de produción, de selección de variedades están a estudar outras que poderan aparecer, pero esta xa coñecemos. Entón é poñerlle luz a todo este coñecemento, esta clasificación e, polo tanto, non ten ningún impedimento para que nestos, efectivamente, vindeiros anos, como ben dicía o alcalde, pois vexamos a luz deses informes positivos e que se plasme, lóxicamente, nun boletín oficial do Estado, non doga da Xunta de Galicia. Todos estes son pasos fundamentais, lembraba o alcalde, que agardas sirvan para acadar a ansia da legalización desta variedade. Moi importante dende un punto de vista gastronómico, moi importante dende un punto de vista do turismo e moi importante dende un punto de vista económico tamén, non? Aquí moitas familias viviron do sector do viño, neste caso do folla redonda, pero evidentemente nós necesitamos regularizar esta variedade na que levamos 52 anos pois facendo unha cesta. Somos conscientes e vimos traballando xa dende fai uns anos de que a regularización é fundamental e se deron pasos importantes, non? Pasos precisamente para chegar a ese obxectivo final de inscribir esta variedade no rexistro de variedades da propia Xunta de Galicia. Unha variedade, apuntou ademais o alcalde, que ven arroupada tamén pola súa fonda pegada no territorio e na veciñanza, avalada ademais por unha festa de exaltación con máis de medio século de historia. A súa legalización abriría novas e interesantes posibilidades ao sector vitivinícola da zona. Temos a ventaxa que temos un cultivo de viñedo tan interesante, tan importante como é o albariño, dentro do que é a de Rías Baixas, polo tanto, pois, vamos, hai unha competencia saudable e bueno, ademais de outras variedades tamén tintas autóctonas, non? Pero que, bueno, que desde logo é unha variedade moi espallada, moi repartida polos concellos do Salnés. Posiblemente de viticultores podríamos falar en torno, pois, seguramente, facilmente de igual 400 viticultores, 500 viticultores, con pequenas superficies, con producións moitas veces de autoconsumo, porque, claro, está aí o límite. Ao non poder comercializarse, pois, tampouco é un cultivo de grandes superficies por este motivo, porque prácticamente se destina ao autoconsumo. Coa regularización de poder comercializar e, polo tanto, habría moita máis confianza a hora de
de un viño como este, pues poder, bueno, pues a nivel autonómico, pues que poida ter o seu triunfalismo, que o necesitamos ademais. Sobre todo na comarca do Salnés, é dicir, Ribadumia se levan facendo 52 festa do viño tinto, coincide a parte este ano coa festa do viño tinto do Salnés, exaltación das variedades autóctonas, son 52 anos, Ribadumia levamos a iniciativa, pero foi apoiada precisamente pola comarca do Salnés, pola mancomunidade do Salnés, por todos os alcaldes, para precisamente dar ese empuxe a esta regularización desta variedade. O mercado mexicano volveu demostrar o seu interese polos viños da denominación de orixe Rías Baixas. Se en 2024 o destino elixido era a Ciudad de México, nesta ocasión foi Guadalaxara, a cidade que albergou un showroom organizado polo Consello Regulador, en o que participaron 21 adegas da denominación. O evento reuniu a máis de 100 profesionais do sector do viño e a gastronomía de Guadalaxara, capital do estado de Jalisco e un dos centros turísticos, económicos, sociais e culturais máis importantes do país. Entre eles figuraban importadores e distribuidores de viños, chefs, responsables de compras, restauradores e sommeliers, así como prensa especializada mexicana e influencers, lifestylers e wine lovers mexicanos. A delegación desta denominación estivo encabezada polo seu secretario xeral Ramón Huidobro, quen estivo acompañado por Rosa Martínez, técnico de marketing do Consello Regulador. Ambos participaron nun seminario exclusivo dirixido por Andrés Amor, sommelier embaixador da DO Rías Baixas en México, ao que asistiron unha vintena de profesionais. Un seminario no que Andrés Amor realizou un percorrido detallado da denominación, abordando temas como as distintas subzonas, o clima, o terroir e todas as particularidades que dan identidade a esta rexión vitivinícola. Pola súa banda, Ramón Huidobro aproveitou para achegar unha mirada vivencial sobre a vida dentro da denominación de orixe, compartindo a súa experiencia e enriquecendo así o seminario, que terminou cunha cata de 7 marcas. Tralo seminario realizado nas instalacións do restaurante Bruna Guadalaxara tivo lugar un showroom no que participaron un total de 21 adegas da denominación, dúas máis que na acción promocional do ano pasado en Ciudad de México. Un evento no que as adegas de Rías Baixas presentaron unha selección de 60 das súas marcas máis representativas para amosar ao público especializado a diversidade e a calidade que caracteriza esta rexión vinícola. Os profesionais asistentes mostráronse encantados coa experiencia, coincidindo en destacar a elegancia, a frescura e versatilidade dos viños da denominación de orixe Rías Baixas. México ocupa a quinta posición entre os mercados internacionais preferidos pola denominación de orixe Rías Baixas e, como tal, conta cun plan promocional propio que adoita desenvolverse coincidindo co inicio da primavera. En 2024 importou un total de 285.156 litros, un 7,6% máis que no exercicio anterior. Ademais, estes viños víronse revalorizados durante os últimos 12 meses, crecendo un 13,87% ata acadar un valor de vendas de 2.535.000 euros. Bouza do Rei. Identidad y calidad para disfrutar de un albariño de carácter único. La bodega ha consolidado sus vinos de gran personalidad, representativa de nuestro terroir. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. O presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, participou na presentación dos viños con denominación de orixe galega no Parlamento Europeo como primeiro acto dunha rolda de encontros de traballo con representantes da Unión Europea que mantivo ao longo de 3 xornadas. Acompañado polo deputado de Fondos Europeos, Javier Tourís, o mandatario provincial saudou o director da Fundación Galicia Europa, Jesús María Gamallo, co que abordou asuntos relacionados coa Unión Europea e os fondos comunitarios de relevancia para o conxunto da provincia. Esta estancia na capital da Unión Europea estivo marcada por unha axenda chea de reunións de traballo, entre as que sobresaiu un encontro cos responsables da Comisión de Desarrollo Regional, así como outro con membros da Comisión Europea relacionados co programa Europe Direct. Con motivo da presentación no Parlamento Europeo dos produtos vinícolas con denominación de orixe galega, entre os que sobresae a denominación de orixe Rías Baixas, o mandatario provincial salientou o peso do enoturismo e dos viños producidos
na provincia como uns dos máis destacados embaixadores dun destino turístico ligado ao territorio, sustentable e cunha oferta cultural diversa, desestacionalizada e descentralizada. Dentro da campaña de promoción de Turismo Rías Baixas, que busca poñer en valor o paraíso interior da provincia, as experiencias relacionadas co viño son un dos maiores atractivos para os visitantes. Para o Goberno provincial, a Unión Europea é un aliado estratégico para avanzar na transformación e modernización da provincia. De feito, na páxina web institucional da Deputación de Pontevedra vense de estrear un espazo novo específico para dar a coñecer os proxectos postos en marcha con apoio de fondos europeos. Unha sección na que os usuarios poden comprobar todos os detalles de preto de 40 proxectos de distinta índole, dende cooperación cos gobernos locais ata plans de digitalización ou mellora da eficiencia enerxética, pasando por medidas pro reto demográfico ou a acción comunitaria, entre outras. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O sexto Campeonato de España de catas a cegas por equipos celebrarase en Cambados esta vindeira fin de semana. Este próximo fin de semana, venres e sábado, pois se vai a celebrar unha programación de actividades onde vamos a ter aquí os 200 mellores sumilleres de España en Cambados esta fin de semana, e hai toda unha serie de eventos que temos preparados e que contamos pois con José Luis Aragunde, e que leva a asistencia técnica, a organización corre a cargo do Concello, pero a asistencia técnica e toda a preparación pois corre a cargo del. Darlle as gracias porque si este evento hoxe está aquí, o estamos anunciando en Cambados, gracias pois a súa implicación, ao seu compromiso con Cambados. Outra das claves da relevancia deste campeonato é o seu alcance internacional. De aquí sairá o representante de España pro Campeonato do Mundo que se vai celebrar en Francia no mes de outubro. Veñen casi 200 sumilleres, sobre todo, enólogos, xente do mundo do viño de toda España, que van a competir por ganar esa plaza que lle dé o título de campeón de España de cata e así mismo tamén a posibilidade de ser o representante español no Campeonato do Mundo que se vai a realizar en Francia, xa que hai unha revista que se chama Revue du Vin de France, que é a revista que organiza este campeonato en Francia todos os anos, unha región vitivinícola. Este ano vai ser na región de Jura. No concurso desta fin de semana en Cambados, os participantes terán que catar e adiviñar 8 viños. 8 viños de calquer parte do mundo, onde van a ter que poñer pois cal é a súa variedade, o seu origen, o seu país, denominación de orixen, a añada. Entonces é un concurso que parece complicado, pero no fondo a sistemática é moi fácil, non? Teñen o equipo que máis puntuación teña en cada viño, pois vai a ser o que ao final teña o título de campeón de España, non? Vai haber premios para os 3 primeiros equipos, para os 3 primeiros clasificados. O campeonato contará tamén cunha pequena representación galega, aínda que a maioría proveñen de Cataluña e Madrid. Equipos de Galicia, sei que hai un de Pontevedra e hai un da zona de Vigo. Non hai máis equipos, non hai, porque ao final é algo que a xente se ten que apuntar nunha web por orden de entrada, non por outra cousa. Se non nos gustaría, a maioría dos equipos quizás sean da zona de Cataluña e de Madrid, pero en Cataluña hai moitos equipos. Bueno, creo que tamén hai bastante máis tradición deste tipo de catas por alá que por aquí. O campeonato será aberto, calquera persoa poderás achegar ao Salón Peña para observar como se desenvolven as probas. Ali tamén haberá un túnel do viño coa colaboración de distintas adegas. Non vai ser un túnel do viño como se fai aquí na Festa do Albariño, vai ser un túnel do viño máis pequeno, con menos bodegas, pero, bueno, que é algo que calquer persona vai poder ali probar algún viño, que, bueno, que queremos tamén
que esto no solo sea por sumilleres, que incluso cualquier persona que sea de Cambados pode ir ali, ver, incluso probar un viño do túnel do viño. Haberá tamén outras actividades paralelas pensadas neste caso para os sumilleres que participan no concurso. Martín Codas, aquí en este caso, nos plantexou de poder facer unha especie de xoves de Codas para todos os participantes do concurso. Entonces vais a facer unha recepción o viernes, donde se vai a haber un grupo de música, van a invitar evidentemente a tomar un viño, algo de comer, un picoteo aí. Bueno, se o tempo acompaña, que eu creo que as previsións son bastante boas, pois eu creo que vai ser algo moi bonito, ali Martín Codas, coas vistas que hai da ría. Co apoio da Mancomunidade do Salnés, que está a colaborar co Concello na organización, os participantes poderán gozar tamén dun paseo en catamarán pola ría da Arousa, o que permitirá promocionar o destino turístico entre os catadores. Cambados participou esta semana na 32ª Asamblea da Asociación Española de Cidades do Viño, ACEVIN. A cita celebrouse desta volta na localidade aragonesa de Cariñena. A vila cambadesa estivo representada polo seu concelleiro de Enoturismo, José Ramón Abal, que ademais ocupa a vicepresidencia da Xunta Directiva de ACEVIN. Abal destacou o traballo que a vila desenvolve dende o 2015 para consolidarse como destino enoturístico de referencia a nivel nacional e internacional. Unha das decisións tomadas na Asamblea foi a incorporación da Ruta do Viño Ribeira Sacra no Club de Produtor Rutas do Viño de España ao longo do ano 2025. Trátase dunha distinción promovida por ACEVIN e Tour España, que recoñece a excelencia das rutas enoturísticas no conxunto do Estado. Para José Ramón Abal, a incorporación da Ruta Ourensa avala o traballo conxunto feito dende hai unha década. Ademais, o edil cambadés apuntou que a presenza activa de Cambados na dirección de ACEVIN contribúe, dixo, a fortalecer a posición do enoturismo galego, promovendo o seu patrimonio cultural, económico e vitivinícola. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.